Nada, hoxe o que estamos facendo é bueno, trasladarlle ao alcalde e ao ayuntamiento pois, as inversións do goberno que estamos facendo aquí a través do acondicionamento da oficina de empleo público estatal do SEPE e, bueno, acompañado do director provincial do SEPE, pois, viñemos a visitar a ver a evolución e como están marchando as obras de acondicionamento desta oficina que vai a servir, en primer lugar, unha oficina máis amplia do que estábamos tendo para mellorar a prestación dos servicios aos cidadanos e aos propios funcionarios do SEPE que poidan disfrutar de unha oficina con maior comodidade e desde logo vai a estar dotada de todos os as mellores tecnolóxicas e de prestacións para ter unha atención aos ciudadanos nas mellores condicións posibles e, bueno, e poñer de manifesto o compromiso do goberno en canto a colaboración que a Xunta de Galicia en este tipo de inversións e que aporta o goberno nesta oficina pois, casi 350.000 euros de subvención para que se poida acometer. E logo tamén despois, pois...